Xunta presentaba onte o Pladiga 2018, é dicir, o Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia. A conselleira Ángeles Vázquez sinalou, entre outros aspectos, que este, pendente de aprobar de xeito definitivo, reforzará a súa estrategia na loita contra os lumes, cunha folla de ruta conxunta cos concellos para reducir os incendios e minimizar o seu impacto. Fixo referencia ás conversas coa FEGAMP para acordar un cofinanciamento dos custes derivados da xestión da biomasa nas parcelas forestais próximas a núcleos de poboación. Tamén os propietarios de fincas deberán estar atentos ás limpezas e ás posibles sancións. A partida destinada ao Pladiga este ano ascende a 192 millóns e prevese manter deica o mes de outubro o período de alto risco de incendios, tendo en conta o ocorrido a pasada tempada. Por outro lado, en relación ao ámbito forestal, pero no referido á modificación da Lei de Montes Veciñais en Mancomún, está prevista unha manifestación este domingo en Santiago, convocada pola Organización Galega de Comunidades de Montes, unha plataforma creada co fin, apuntaron, de defender a figura de propiedade colectiva e comunal a do monte veciñal que abrangue a cuarta parte do territorio galego. Con esta convocatoria, apoiada por organizacións como o Sindicato Labrego ou a Fruga, queren parar algúns aspectos desta modificación legislativa que permitiría á Administración facer unha xestión cautelar do monte cando este se declare en estado de abandono ou no caso de que desapareza a comunidade de veciños titular. Esta xestión podería ser exercitada pola Administración competente ou mediante a encomenda a entidades ou empresas de capital público, segundo sinalaron.